A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Tiña unha compañeira na Facultade de Dereito que sempre que preguntaba unha dúbida en clase engadía o retrouso é un caso real, é un caso real. Formulaba as preguntas acompañadas dunha especie de historia e sempre precisaba aclarar que se trataba dun suposto real. Quería saber a resposta xurídica, pero tamén pedía como un peche para a historia. Como se así a pregunta fose máis seria e quizáis ata como máis difícil de responder, non? Máis meritoria. Vaya, pasan os anos e sigo observando como certa obsesión coa realidade. Unha especie de confusión entre o real e o verdadeiro, como se só as cousas que acontecen factualmente no noso espazo-tempo fosen as verdadeiras. Quizáis mesmo certa aversión á ficción, entendida como un asunto menor, apenas un divertimento, separada categórica e tallantemente da realidade, que é a que está reservada para os temas serios. Non se entenda isto como unha defensa da mentira, por suposto. Moi a prol de comprobar os datos que dan os políticos dos seus discursos, desenvolver mecanismos para esquivar as novas falsas e todo isto. Mais sí que penso que desde aquí, dende as portas do oráculo onde nos reunimos a contar contos, teño que facer un pouco de apoloxía da imaginación. Sinto esa obriga moral. Porque o análise da realidade é necesario, mais o pasado está cheo de exemplos de historias nada apegadas á realidade que foron quen de penetrar as mentes, espallarse e reproducirse moito mellor que calquera lista de datos. Imaginar outros mundos é a única maneira de cambiar o noso, porque a realidade é interesante, sí, mas só é unha das moitas posibles. En fin, eu son Guillermo Rodicio, e para contar os mellores contos, teño hoxe comigo os mellores compañeiros. Por unha banda, Philip Webb, historiador creepypasta e firme defensor das realidades alternativas coas súas traduccións dos nomes propios. Que tal, Philip? Trump 2024. Que ves do futuro. Elección roubada, Eu xa vexo por onde vas con esa entradilla aí, xa sei que pensamos do mesmo xeito. Viches como escapei de dicir fake news e fact-checking, evitando os anglicismos innecesarios. Pois os políticos teñen que xustificar o seu discurso, como ben dices, e eu até agora non vin ningunha proba de que Joe Biden gañou esas eleccións. Ningunha soa. Ningunha soa. Tamén está connosco o Lanzal Rubén Amado, navegante entre mundos, que coñece varios dos pasadizos secretos baixo terra que agocha a posta da morte. Que tal, Rubén? Namaste, amigas. Encantado de estar aquí unha vez máis. Namaste. Non te saudamos normalmente en plan indio por respeto. Pareceme correcto. Non vos apropiedes da miña cultura, por favor. A miña abuela naceu na India, polo cal é a miña. Eu podo facer o que queira con el. Vaya maneira de autoxustificarse, Phil. Vaya maneira de autoxustificarse. En toda a boca, E por último, Carlos Ríos, desfrutón da teoría do dereito, amante das historias baixo secreto de sumario, e que non é, repito, non é a compañeira dos casos reais da facultade. Que tal, Carlos? Hola, que tal? Pois sí, eu tamén viví en esas historias. Polo que entendo, seguindo a Philip, isto de un foro de Quanon, non? Non era a miña idea, iba por outro sitio, pero pareceme ben que o interpretedes así, Podíamos ser o primeiro foro galego de Quanon. Joder, o peor mérito de todos, O sea, a única importación que non tiñamos que facer no podcast. Madre mía, que o de Quanon é unha locura, eso, Sí. É destas cousas, bueno, sí que está ben tirado da realidade, porque tamén é destas cousas que se chas contan toda a movida de Quanon parece mentira, sabes? É destas cousas que queres inventalas e non che sale. Sí, tal cual. Cunqueiro non podría ter inventado o Quanon, tío. Claro, igual o Manel, ese sí. Don Manel. Don Manel. Pois ben, como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer xa as vosas historias ao tigre, pero, como sempre, precisamos dunha pregunta para achar a orden. Aproveito este momento para lanzar a lúa a nosa audiencia,
propoñervos que participedes no podcast pola vía destas preguntas. Pasan os episodios e xa nos ides coñecendo un pouco, tanto a nós como a esta dinámica de inicio, así que se queredes, podedes mandarnos preguntas por mensaxe privado, redes ou o correo da revista. De feito, este foi o caso de hoxe. La Xonda Monteagudo, da terra de Outes, mandounos o seguinte correo. Caras amigas do Tigre do Futuro. En primeiro lugar, parabéns polo programa. Escoito con moito interese os podcasts e de feito estou pensando en ir de peregrinaxe ao Tigre no próximo verán. Escríbovos para desconectar porque levo unha semana un tanto movida a conta duns tecnicismos arredor dun asunto persoal que saúl nos medios de comunicación como se agora todo fose culpa miña. Abreviando, a miña pregunta para vos é a seguinte. Cal foi a soneca máis longa que botastes ou a vez que dormistes durante máis horas seguidas? Un saúdo e gracias. Quen lle quere contestar a la Xonda? Wow. A verdad, non o tiño claro. Tiño claro cal foi a noite que menos dormín, que foron 0 horas. A ver, pero esa é fácil, esa témola todos, claro. Pero a que máis... Non sei, igual... xa sei, mítica, de fin de ano, de chegar ás 8 da mañá a casa e dormir hasta as 8 da tarde. Vale, que son como unhas 12 horas. 12 horas. Marca Rubén o primeiro tramo ata as 12 Aprox, horas. por aí poño. Eu o mesmo, 12 horas, pero teño que dicir que como a vida hai que aproveitala, só fixe un ano bisiesto, o primeiro de ano, sabendo que tiña un día gratis, entonces... Pois conta menos, porque conta menos porque como porcentualmente dentro do ano dormiches menos que Rubén, non? Claro. Ti, Phil? Pois non estou seguro, andaría por aí, soame algunha vez que fun de senderismo unha fin de semana e cheguei o domingo moi cansado e que me deitei sobre as 8 e pode ser que dormise un pouco máis de 12, non sei, o mellor como até as 9 ou así da mañá seguinte que serán 13, pero non, a verdade non estou seguro, pero creo que nunca dormise así, porque sei que hai xente que dorme así todo un día, pero non, iso nunca me pasou. Sí, de feito, gaño eu de paliza porque eu dormín como 20 e pico horas unha vez. Entraste en coma tamén, o que? Foi, non sei, claro, cal está o límite do coma, cantas horas, a partir de cantas horas é un coma, sabes? Pero sí, fóramos de viaxe a Estados Unidos e de volta ao oeste, ademais, a costa oeste de Estados Unidos, e da volta de viaxe tiveron un jet lag fortísimo, non dormira nada no avión, estaba, o sea, na equivalente de horas fora como se estivese experto como día e medio, unha cousa así, estaba tan cansadísimo que cheguei estive en Roque, o sea, despertei a madrugada do día seguinte, sabes, unha movida así. Cando dixestes para cruzar a Estados Unidos imaginaba que te criogenizaran ou alguna cousa así. Tampouco conta como coma, claro, a criogenización, entendo, non? As túas constantes están mantidas, máis ou menos. Non soy científico. A movida de dormir tamén é no sentido de que tes que dormir todas as horas seguidas, porque se durmes 9 horas, pero te levantas 3 veces a mexar, xa non conta como un maratón, sabes? Claro, se estás en coma pero te levantas para casarte, conta como coma ou... A ver, pobre la Xonda, lanzounos a pregunta dende o anonimato, joder. Eu, unha cousa que sempre penso que me gustaría, debe haber algunha así preguntas e respostas con alguén que se despertou dunha coma en internet. Se tú te despertas dunha coma, ou como unhas horas despois ou día despois, cando tes que deitarte para dormir, debes estar cagado de medo. por se che pasa outra vez. Pero non vos pasa, a min de pequeno houve unha época que me daba medo dormir porque como que tomei consciencia de que era como morrer un pouco e me daba medo dormir, tío. O que ten que ser unha liada despertarte do coma ás 3 da tarde. Porque vaiseche o ciclo circadiano descolócache todo. Despertei do coma a unha hora malísima, volveme a dormir porque vou romperme o ciclo inteiro. Isto vai ben coa nova desta semana do señor Monteagudo que dixo que estivera 35 anos en coma, era todo fake news.
A ver, Carlos, Non me digas isto. levamos 5 minutos facendo esa broma sen dicila en alto. E ten que vir o puto Carlos Ríos a romper aquí a realidade. A facer o fact-checking. Pero o señor ese non estivo en como 35 anos logo. Que sí, Philip, sí que estivo. Nos queremos creer que estivo. O sea, o importante é a crenza. Claro. A ver, é unha cuestión de estilo. O tipo dixo que estuvo en coma porque, a ver, tampouco estuvo moi católico. Entón, que vai dicir? Ti valo contar e que dis? Estuve en coma ou dis? A ver, estuve con secuelas que a veces levantábame, pero a veces non podía co corpo, sabes? No. Cuestión... Ese no soy yo, ese es un viejo. Pois moi ben, parece que está resolta a pregunta polo que teño feito un pouco a orde. Parece que me toca a min o primeiro, hoxe. Creo que a primeira vez que abro... Bueno, non sei se a primeira, pero unha das primeiras veces que abro o programa. Bueno, ábrelo sempre. Abro sempre, claro. De feito, non me gusta abrir porque xa teño a sensación de que levo un rato falando e que vou volver falar eu moito tempo. Mais ben, así que vou abrir hoxe a sección. Vendo un pouco en perspectiva as miñas seccións, empezo a ver que a liña argumental das miñas seccións é xente que o pasa moi mal e non consigue morrer. E hoxe non é unha novidade, porque hoxe vou vos contar a historia da invención do saxofón Adolf Sax e un pacto co diaño. Vale, partimos de que a mí flipame o saxofón, vale? Parece un instrumento fascinante, que ten como moitas posibilidades, co saxo alto e co saxo baixo, cun timbre como moi único, e é certo que tamén asocio moito ao desenvolvemento da música negra nos Estados Unidos, en concreto o jazz, que é un xénero que sempre me gustou moito. Sempre me interesou moito o saxofón, pero a cousa que non sabía, ou polo menos non ata que me puxen a investigar nesta historia, é que é un instrumento relativamente recente. Teño a sensación, non sei se vos compartides, de que moitas veces pensamos que os instrumentos son ou moi novos, como que nacen na revolución da música electrónica dos anos 80 para aquí, ou ben que son como antigos, pequenas variacións dos instrumentos que asociamos á orquestra e que xa veñen do Renacemento, non? Co que se fixo despois a música toda barroca dos séculos XVII e XVIII. A cousa que isto non é así. Inventar instrumentos novos ou variacións importantes nos xa existentes non é algo tan raro. E de feito o saxofón, que é do que falamos hoxe, foi inventado no século XIX por Adolf Sax. Queres contarvos un pouco? Sí, vale, o meme de que... Eu non sabía, de que lle puxo saxofón literalmente o fonador de sax. O sea, é unha cosa... A mí o que máis me sorprende, así como dato tonta, que o saxofón está considerado vento madeira. Claro, é que é unha mestura entre vento e... O sea, é como unha invención entre un instrumento de vento, un instrumento de metal e un instrumento de madeira. É unha movida como moi mix, un híbrido moi raro. Quero contarvos a historia da vida de Sax, porque co que me gusta o saxofón creo que vivimos na única das moitas realidades posibles onde este instrumento existe como tal. Porque houve moitas, e cando digo moitas, posibilidades durante a vida de Sax de que nunca chegase a inventar o saxofón. Vale, comecemos por o principio, porque Sax ten que chegar adulto para inventar algo e o momento máis hardcore da súa vida probablemente sexa a súa infancia. Sax naceu en Dinant, Bélxica, en 1814. Os seus pais chamábanse Charles Joseph e Marie Joseph e tamén eran diseñadores de instrumentos musicais. E admito que chego a sospeitar se non terían algunha especie de plan para que o seu fillo non os eclipsase, porque atentas ao número absurdo de momentos próximos á morte que sufriu o proviño de cativo Adolf. Pero, perdón, unha cousa. Dime. Como profesión inventaban instrumentos. Sí, dedicábanse a construir instrumentos e a introducir novidades. Vale, porque inventar sería... A inventar novidades dentro dos instrumentos, como que facían modificacións, pensaban novos instrumentos, inventaban novos instrumentos. E quen lles pagaba? Pois pagabanlle os músicos, supoño, xente que despois compraba esos instrumentos. A ver, non é nada que non siga existindo. Os luthiers normalmente fan instrumentos, pero tamén como que introducen novidades, Entón, facían instrumentos e tamén innovaban. Claro, normalmente como que fas as dúas cousas, non? Fas instrumentos e vas innovando. Vale.
Como este señor que colle vallas de obra e fai flautas e cousas así. Nunca vistes? É un luthier, joder, esa peña son como os luthiers extremos que collen restos de lixo, basicamente, para facer instrumentos. Como vos digo, a movida é, vamos a falar un pouco da infancia de Adolf, e vamos a numerar, como moi animosamente, todos os momentos próximos á morte do chaval. 1. Cando apenas sabía andar, Adolf caeu por 3 tramos de escaleiras e acabou nunha posición moi pouco humana. Deste incidente non se sabe moi ben cales foron as consecuencias, dependendo das fontes, algúns falan de que estivo en coma durante unha semana e outros din que só estivo encamado durante ese tempo sen poder andar. E parece que hoxe o tema vai de comas. Pregunta, cal é a posición pouco humana? A ver, a posición pouco humana é que ningún ser humano querería estar nesa posición, supoño, non? Como un peixe. Posición, vamos a chamalo posición non evolutivamente posible, non? Val. 2. Noutro brillante momento de supervivencia infantil, Adolf tragou unha agulla de coser moi grande que tivo a todo o mundo en vilo mentres pasaba polo seu sistema digestivo para pasar milagrosamente sen deixarlle ningunha ferida. O sea, cagou literal a agulla inteira despois de tragala. 3. Adolf tiña un problema con tragar cousas, porque outro día, tranquilamente na cociña, confundiu con leite un bol que estaba cheo de ácido sulfúrico e de chumbo e o papou enteiro. Madre mía. Pero que cociñaban nesa casa? Non me preguntedes por que había un bol de ácido sulfúrico na cociña, vale? Os pais de Adolf son persoas moi respetables, vale? Tiña que ter a cociña desinfectadísima. Ou supoño que era para algo de limpeza ou algo así, non? Claro. 4. Na casa dos Sachs, en xeral, teñen un problema coa química, porque noutra ocasión o bo de Adolf estaba dormido tranquilamente na súa cama para case morrer asfixiado polos gases duns mobles que vernizaran recentemente na súa habitación. No medio da noite, casi asfixiado, conseguiu despertar, pero por pouco. 5. Polo de agora tivemos maiormente perigos internos, mais Sachs estaba disposto a deixarse case matar polos perigos tamén externos. Accidentalmente caeu sobre unha estufa ardendo, sufrindo queimaduras moi graves. Non morreu da infección, o que na altura pasaba bastante, acontecía moito, pero si tivo grandes cicatrices nas costas durante o resto da súa vida. Madre mía. Volvendo, pensando no... Creo que prácticamente o primeiro capítulo do podcast, o segundo, este señor basicamente era Jar Jar Binks na vida real. Non estou de acordo. Jar Jar Binks nunca estivo tan preto da morte como Sachs. Jar Jar Binks era toda unha cousa de comedia. E además Jar Jar Binks tiña por obxectivo crear un imperio galáctico, non inventar o saxofón. Claro, Jar Jar Binks era malo, mentras que a Sachs debeulle cousas boas, joder. Non me gusta esta comparación, Phil. Bueno, sinto. 6. Hai algunhas destas as que lle boto, o sea, unha destas ocasións as que lle boto un pouco a culpa ao propio Adolf. Evidentemente, visto despois do ácido sulfúrico, había que ter coidado coas cousas que manexaban os pais na casa, pero é que unha vez o neno estaba fedellando no obradoiro do pai demasiado preto dun barril de pólvora cando este accidentalmente explotou xusto cando ele estaba ao seu lado e saiu voando varios metros a distancia pola explosión. Pero sobreviviu, vale. Hola, son Sachs e este Jackass. Vale, un caso hipotético. Imagina, estás na Bélxica do século XIX e necesitas diñeiro. E os pais de Adolf van marchar de vacacións uns días e queren que tú coides a Adolf, pero vanche pagar. Cal é a cantidade mínima que vas a aceptar para coidar a Adolf durante uns días? Con pólvora ou sin pólvora? Con todos os perigos que hai na súa casa, cos ácidos, coas pólvoras, con todo o que hai. Joder, que visto así é como se fose a peli de Macaulay Culkin, a de Só en casa, pero do revés, en plan, todo pasando o neno en vez de os ladróns, sabes? Entraron un ladrón a casa dos Sachs e o neno morreu como 5 veces. Entraron os ladróns a rescatalos. A rescatar. 7.
Mais non culpemos aos proxenitores sufridores de todos os males sufridos polo neno. A morte asexa en todas as esquinas. Unha tarde calquera, o coitado de Adolf iba camiñando pola rúa cando unha lastra, o que en castelán é adoquín, caeu da fachada dun edificio para darlle xusto na cabeza. Desta vez sí que sabemos que estivo comatoso un tempiño antes de recuperarse. Bastante que o conte, eh? É o segundo coma do chaval antes dos 10 anos, unha cousa así. Fo. Manel, pringao, Manuel, principiante. E 8, esta xa é a última. Quizáis a vez que estivo máis preto da morte foi xa un pouco máis maior. Na adolescencia xa estaba no conservatorio e de feito xa estaba facendo os seus primeiros inventos con frautas. Adolf estaba xogando cuns amigos no río preto dun muiño cando desapareceu de súpeto. Aquí non sei moi ben o que fixeron os amigos, supoño que asumiron que era outra das veces que Adolf iba a estar a punto de morrer. Aí vai outra vez. Bueno, cando salga levarémolo a urxencias, como sempre. A cousa é que Adolf foi atrapado por un remuiño e foi descoberto por un granxeiro unhas horas despois boca abaixo na auga, case afogado. Case é a palabra clave aquí, non morreu. Morrer é difícil, sigo dicindo. É que é o que dicía, eu estou vendo que a liña temática das miñas seccións é o difícil que é morrer, tío. O difícil que é matar unha persoa. Se Mauro Prosperi aguantou no Sáhara, Adolf aguantou todas estas sufrimentos durante a Home, entre o de Mauro Prosperi e a infancia de Adolf, casi prefiro o de Mauro Prosperi. Xa, que en realidad é que 8 días no deserto, veña, home. Eso para Adolf é unha cousa easy peasy. Eso para Adolf é o día que fun á escola e perdínme. non chega a cualificar en realidade como estar a punto de morrer para Adolf. Todo este carrusel de desgrazas que case parece unha tempada de 1000 maneiras de morrer, evidentemente tiña preocupada a nai de Adolf, que chegou a dicir literal as seguintes palabras: meu fillo está perseguido pola amada Fortuna. Non creo que viva moito. Tal era a fama de Adolf que os veciños chamábanlle o neno fantasma de Dinant. Eses veciños facendo porras, en plan. Cando chegou aos 14 a metade deles perderon os cartos, sabes? Porque sí, o sea, Adolf sobreviviu mima contra todas as expectativas. Adolf Sachs chegou á idade adulta para convertirse nun brillante inventor de instrumentos e a súa vida non deixou de ser unha loita constante contra a adversidade. O que pasa é que a vida adulta de Sachs deixa de ser unha loita contra a morte directamente para ser unha loita contra as outras persoas, o que é máis habitual, pero menos divertido. As veciñas que perderon o diñeiro. Como dicía antes, Sachs era como moi brillante xa de cativo e empezou a inventar, a facer inventos, a facer frautas e tal. E presentouse cos seus primeiros inventos musicais a varios concursos en Bélxica. Era claramente o mellor, ou as crónicas din que era claramente o mellor, pero había como certa reticencia en darlle a un rapaz moi novo as medallas de ouro deste tipo de concursos e deronlle varias veces a medalla de prata. A última vez o fucker de Sachs dixo que xa era moi novo para a medalla de ouro, era moi bello para a medalla de prata e non a aceptou. E de feito, pillouse tal cabreo con Bélxica que marcha a París. Dios. Sí, decide que en Bélxica que non están recoñecendo o suficiente e marcha a París, onde era pues, relativamente o momento bo para entrar no asunto tamén musical, non? Fai gracia pensar nese xurado en plan, a ver, daríamos a medalla, pero pouco vai durar. Estaba pensando nos herdeiros, a ver, se lle damos esta de ouro, quen a van a ir dar, porque claro... Podemos darlle, pero igual a foja con ela, ou hecho. Pero pobres pais, ademais, que imagina, libraste de ter que escoitar como teu fillo ensaia a flauta do colexio e el vai e invéntase a súa propia flauta. A ver, aquí é onde supoño que era menos traumático porque os pais igual estaban tocando outras frautas tamén rodeados de polvo. Claro, mentres non estaban atendendo a él. Vale, sobrevivindo, Sachs monta a tenda en París e vai facendo algúns
inventos moi interesantes no corno e na tuba, e de feito pouco a pouco a súa pequena tenda convirtese en toda unha fábrica. Pensade en realidad que a construcción de instrumentos ten moito nesa altura de enxeñería, hai moita mecánica, tratamento de materiais, como falábamos antes do dos luthiers, era un traballo de artesán que tamén se estaba revolucionando con todas as melloras científicas e técnicas que se daban no século XIX. De feito, era todo unha especie de mercado que estaba florecendo moi rapidamente, e aquí é onde entra o grande inimigo desta época da vida de Sachs, que é a envexa. Os outros competidores intentaban sempre desacreditalo, falaban mal del, dos seus instrumentos, publicábanse artigos difamatorios e tal. E unha cousa moi guai é que era, para tamén demostrar o carácter de Sachs, era que ante estos intentos de desacreditalo, Sachs adoitaba retar en duelo a outros competidores a duelos musicais e como que tocaban en público e Sachs, además de inventar, tocaba bastante ben bastantes instrumentos, entón case sempre quedaba por riba. Va decepción. Retabas a duelo de música. Claro. É que debería ser un duelo con armas, porque él claramente era invencible, non ia perder. Os outros admitían o de tocar a tuba, pero de dispararse con Sachs era unha estupidez, claro. Bueno, que igual sería o primeiro en morrer nun duelo por gol en propia meta. Iban a dispararse e polo que sexa tomou un trago de ácido sulfúrico antes, sabes? A ver, de toda esta inquina dos competidores, os outros creadores de instrumentos en Francia crean a que se chama Asociación de Creadores de Instrumentos Musicais, que basicamente era unha asociación montada para poñer a parir a Sachs, que aí basicamente intentaba tombar todo o tempo a súa reputación. Constantemente tiñan a Sachs en xuizo polas súas patentes ou enleábano en cousas ridículas xudiciais ou en debates públicos estúpidos. De feito, tal era a presión dos competidores contra Sachs, porque era claramente o mellor, que Sachs en 1840 inventa o saxofón e fai a primeira proba en público do mesmo detrás dunha cortiña, tocaba detrás dunha cortiña para que ningún dos arteiros competidores lle roubase o modelo. Ainda así, dende 1840, cando se fai eso, non consigue establecer a patente ata 1846, porque toda esta asociación de creadores musicais intenta en xuizos tumbarlle todo o tempo a patente con movidas inventadas, básicamente. Que xa o inventaran en Italia e que podían probar que había un señor ali que xa o fabricaba, ou que só era unha modificación dunha tuba e que non tiña valor inventivo, cosas chorras deste tipo. Teñen a Sachs tan ata os collós que deixa aberta un ano a patente para que quen queira que intente construir un saxofón durante un ano enteiro. E todos os competidores se volven como tolos intentando construir saxofóns que funcionen e ninguén o consigue. Así que, acabado anos, preséntase de novo na oficina de patentes e automáticamente conceden ya. Vaya crack. É que un crack máximo. Hai que ver, un tipo que estuvo 8 veces a punto de morrer e que vas a apostar contra él, sabes? É que non o podes afundir. Se non o afundiu o río, sabes, non o vas a fundir. De feito, tal chega a ser o prestixio de Sachs que consigue un contrato co exército francés para modificar e renovar todo o aspecto musical do exército francés. E isto tamén é moi polémico, pois, como comentábamos antes, Sachs en realidade non é francés, é belga. E unha vez consigue o contrato co exército tamén recibe moitas críticas de todos os seus detractores con que non é un patriota, está contra a República Francesa e todo isto, non? E que vai facer? Vai compor música mala ou que? Boicotear o exército coa música. Van ser... Lembrades hai uns meses cando o rei foi a Bolivia e tocaron fatal o himno en España? Foi moi gracioso. Estou imaginando así. Non é baladí o tema, porque hai como, cando, mentras el tiña o contrato do exército, hai como unha revolución, como que se funda a seguinte República Francesa, e perde o contrato co exército, e tiña tanta pasta metida niso que entra en bancarrota. Un colega dalle un préstamo, despois os herdeiros reclaman, pasa uns anos moi fastidiados dende o punto de vista económico, pero consigue repoñerse. De feito, sigue inventando ata durante os últimos anos, ata case antes de morrer.
Non me creo esta historia. Fake A news. ver, un tipo que se chama Adolf. Sax. Non quero decir nada, Fili, pero saxo... Bueno. E logo, dun país inventado como Bélxica, que acaba traballando para Francia. A ver, non quero decir nada cos franceses, pero, bueno. E logo que o saxofón... Nah, isto é da Pizzagate. É verdade, o apelido Sax é o máis implausible desa historia. Sí. Case todos os nenos sobreviven a tragarse unha agulla, pero veña, o de Sax, tío. Isto acordoume que Newton tamén estuvo a punto de morrer varias veces, pero por... Día por amor á ciencia, pero tamén un pouco por idiota, porque facía cousas como... creo que fixera o de beber mercurio para ver o que pasaba. Tamén se metera unha agulla por dentro do ollo para ver o que pasaba. A min contaronme no Insti que era un lápis que se meteu. O Isaac Vilanova. E tamén que unha vez tuvera que estar 24 horas ou así dentro dunha habitación oscura porque se metera nos cornos que quería saber que pasaba se mirabas ao sol moito tempo e acabou queimando as córneas. É todo historias así, ten un montón delas. Pero menudo héroe animalista. Hoxe en día todo eso se faría con animais, seguro, sabes? Pois ele aí metendo peito Pero grazas a él temos a gravidade. sí. Antes se perdías unha cousa sempre acababa flotando por aí. Claro, era un problema. Sí, un rollo. Sax tivo moito recoñecemento en Francia, de feito en gran medida por algúns amigos como Héctor Berlioz ou outros que defenderon durante toda a súa vida como o que era, uns dos grandes inventores do seu tempo. Sax morreu en 1894 a milagrosa idade de 80 anos. Nesa altura, o saxofón xa cruzara o Atlántico e estaba no camiño de converterse nunha das claves do nacemento do jazz. Asociado á música negra tamén aos timbres máis dramáticos no alto e no baixo, dentro da orquestra, o saxofón fon alcumado o corno do diaño. Quizáis é certo que o demo tivo algo que ver co nacemento do saxofón. Quizáis o pequeno Adolf fixo algún pacto, sendo ben pequeno e imaginando todos os perigos e envexas que se lle viñan enriba. Pois moi ben, despois deste recordatorio de que todos imos morrer, a cuestión é aguantar todas as agullas e os afogamentos no río. O seguinte que estivera máis tempo dormido que non en coma fora Philip, non? Que aguantara 13 horas como un campeón. Así que, Philip, de que nos vas a falar hoxe? Eu teño de título Aquí, lonxe, onde queira que esteas, eu si creo que o corazón continuará. Vou falar dunhas anécdotas interesantes que atopei outro día na internet cando non quería traballar sobre os dous barcos xemelgos que tiño. É Titanic ou Titanic, falando en español ou galego? Titánico. Titanic de Titán, claro, de Titán, Titanic. Vale. No, titánico. Titánico. O sea, os outros dous que se chamaban Britannic e Olympic, teño que decir británico e olímpico. Claro. Se queres confundir a todo o mundo, sí. Se queres ser coherente. Non sei que facer. Vou decir Britannic e Olympic. Vale. Pois vou vos dicir como son estas anécdotas e logo vou vos dicir que podemos aprender delas. É que o James Cameron, Jaime Camarón, cando fixo a película de Titanic, pois
había uns detalles bastante guais sobre toda esta historia que incluso son máis interesantes que os propios acontecementos da película, que son altamente interesantes. Unha destas cousas que aprendín nesta páxina de fotos antigas e as historias que as acompañan é que o capitán do Titanic, o capitán Smith, Capitán Ferreiro, non? sí, é verdad, capitán E.J. sería Ferreiro. Pois o Titanic, como todos sabemos, fundiuse no 2012. No 2012, claro, recentemente. Como que no 2012? No 1912, pero equivoqueime. A primeira viaxe do primeiro destes 3 barcos, o Olympic, fora o ano anterior. E foi o mesmo capitán, o Smith. E uns meses despois da primeira viaxe do Olympic, o Smith, sendo capitán do Olympic, pois chocou contra un barco da Mariña Británica. E abriron unha investigación, dixeron que sí, efectivamente, isto era totalmente a súa culpa, así que, bueno, como castigo parece que o puxeron como capitán do Titanic. A que dices? Comportaste fatal, como castigo estás promocionado, sabes? Non ten ningún sentido. Psicología inversa. Claro. Pero hai un detalle tamén, unha casualidade interesante aí, que unha das superviventes ou superviventas do Titanic era unha muller argentina de pais irlandeses que se chamaba Violet Jessop. Non sei cal é a etimoloxía de Jessop, así que non vos podo dar unha traducción ao galego, pero, bueno, chamábase Violeta. Violeta Escaiola. Pero ela tamén estivera o ano anterior no Olympic. Estivo no Olympic. En serio? E logo o ano seguinte estivo no Titanic e sobreviviu. O outro dos 3 barcos xemelgos chamábase o Britannic. E despois de que se fundiu o Titanic, pois o Britannic e o Olympic tiveron que sufrir unhas modificacións importantes para poder aguantar, por exemplo, un choque con iceberg mellor do que aguantar o Titanic. Tamén tiveron que ter máis barcos salvavidas, así que durante varios meses realizaron estas modificacións e o Britannic estaba preparado, estaba listo, pero 1914 empezou a Primeira Guerra Mundial. E o Britannic foi, durante a guerra, un barco hospital. E fundiuse despois unha non colisión non sería a palabra, un ataque. Un ataque, sí, gracias. Un ataque do inimigo fundiu o Britannic cerca de Grecia en 1916. A que non sabedes quen estaba traballando como enfermeira nese barco? Non pode ser, Violeta. Violeta, sí. Bueno. Violeta e Adolf casándose. Sí. O Olympic, en cambio, seguiu traballando até 1935. De feito, durante a guerra levaba as tropas dun lado para outro e tiña o mote de Old Reliable, do fiable. Así que, bueno, efectivamente non se fundiu. Pero eso sí, no ano 34 sí que chocou contra un barco estadounidense o cal se fundiu en 30 segundos e morreu a maioría da tripulación do barco estadounidense. Menos Violeta. Violeta non estivo, pero, bueno, o capitán do barco, bueno, xa que falei de Jar Jar Binks antes, o capitán sí que se chamaba John Binks, J. Binks, pero... E era un Lord Sith americano, claro.
E non posiblemente relacionado con este caso, pero creo que é realmente porque xa non era rentable despois dos seus 35 anos de servizo. Pois o Olympic foi, cal sería a palabra? Chatarreado, sería. Convertido en chatarras. Convertido en chatarra no 35. O cal é unha pena, porque realmente xa a estas alturas ou había moito interese polo tema do Titanic, ou había libros, obras de teatro, películas, xa no ano 35 sobre este tema, e o Olympic, coa excepción dun espazo cuberto cara a parte de fronte do barco, era prácticamente idéntico ao Titanic. Así que tería sido guai como museo, un barco museo. E para a réplica que fixo James Cameron, que tiveron que montar toda unha réplica xigantesca do barco, polo Pois visto. tamén, sí. Pois, como sabedes, eu son historiador, así que son consciente de que para que a anécdota pase de ser mera anécdota a ser algo que teña un verdadeiro interese histórico, que nos axude a entender as causas, as continuidades, os efectos, o significado simbólico dun acontecemento, dunha cousa no seu momento, tes que indagar bastante no contexto, o pensamento da xente da época, e iso implica bastante traballo, e eu efectivamente non fixen ese traballo. O que fixen foi buscar un outro creepypasta sobre o Titanic. A mellor base de datos. Que traducilo tamén levou un traballo que podía ter pasado investigando o contexto histórico, pero non quixen. Pero, bueno, prometo que non vos vou ler un creepypasta todas as semanas, Oh. O público está o pedindo, O público está pedindo, reclamando o seu creepypasta semanal, Pero, bueno, eu mirei por curiosidade. Dixen, bueno, a ver se hai un Titanic, un creepypasta curto e malo sobre o Titanic, e a verdade é que atopei ouro. Entón van a ler agora. Vou volo ler, sí. Así que, bueno, estades preparados? Sí, capitán. Vale. Hai unhas frases que non teñen moito sentido, ou polo léxico ou polo gramática, do mesmo fixen o mesmo que co boneco de Tails. Intentei ser fiel a estructuras do usados polo autor original ou autora. Ben, adiante, capitán. Vou empezar. Este non ten título, creo. Será Titanic. Sopraba a brisa cando o barco xigantesco atracou. No costado do barco decía Titanic. Miles de pasaxeiros subiron o cruceiro. Amor, cariño, só volverei nunha semana ou así, dixo unha muller. A muller estaba recortada con pelo dourado xunto con crechos fabulosos. Sí, Celosia, dixo un home. Revelouse que o nome da muller era Celosia. O home era guapo, era mullereiro. Unha muller sería feliz de estar con calquera home así. Celosia chimpou a bordo e saudou o seu marido. Adeus, Jonathan, sorriu. O home chamábase Jonathan. Mentres os dous proibían despedirse, Celosia fitaba o horizonte a que ia visitar a súa tía enferma no Caribe. A única forma de chegar era ou en cruceiro ou en barco. Ela ollaba como caía o atardecer no ceo casi de medianoite. ¿Qué? Pero por que hora iban? Que fuso horario levaban, tío? Todas as estrelas relucían con beleza. Celosia só estaba no seu cuarto maquillándose e poñéndose xoias porque estaba preparándose para unha cea completa no luxoso restaurante do cruceiro.
A muller deu un paso para baixar ao restaurante onde sentou o carón dun rapaz con clase. Celosia literalmente se namorou del, pero xa estaba casada. O home achegouse a ela cun sorriso. Ola, saudou. Celosia sorriu contenta e tamén saudou. El presentou ya a mesa onde Celosia estaba sentada e sorriu. O home presentouse. Joder. Chámome Edward, sorriu. Celosia tamén se presentou. Estou seguro de que os dous se presentaron como 3 veces. Polo menos xa van pola terceira. Se teñen mala memoria. Como era? Eduardo. Claro. Presentouse el. Recortado con boes aspecto, o home tiña a cara máis atractiva que calquera muller nunca vira. Era máis mullereiro que Jonathan. Tiña o pelo louro e peiteado de xeito pijo con ollos azul mariño ao longo dun gran sorriso. Pola noite, Celosia sabíao todo sobre Edward e foi ao seu cuarto con el. Alí fixeran o amor e crearan sentimentos mutuos. Nesa orde. Xa o fixeran, o parece. Claro. Pero antes de presentarse, de feito. Celosia sabía que estaba enganando a súa parella, pero non pensaba nisto porque estaba pasando a noite cun bo mozo. Pasaban os días e era xoves, o 11 de abril. Celosia estaba dormida na súa cama cando se espertou con Edward na cama con ela. De súbito, soou o teléfono. Ela espertouse, outra vez, e colleuna, pero era o seu marido. Sí, estou pasando ben de verdade, riuse con Jonathan por teléfono. Edward espertouse finxindo estar dormido e escoitou a conversa inteira. A súa cabeza volveuse vermella e sentiuse escandalosa. Si no inglés é a cabeza a que se sente escandalosa. Non é. A hora do xantar, Edward confrontou Celosia porque esta tiña marido. Deulle un sopapo con xenreira. Como te atreves? Traizoáchesme, berrou. El puxo fin á súa relación e saiu do sitio dando grandes chancadas. Edward montou un teléfono no restaurante. Que apañado, ¿no? Joder, un tío con recursos. Edward, alias MacGyver. Unha voz grave e varonil contestou o teléfono. Xefe, quédache algunha machada? Dixo malvadamente. O venres, 12 de abril, Celosia foi espertada para escoitar como corría o teléfono. Botouse ao longo da cama e encántame como describe os movimentos. Botouse ao longo ese foi o reto principal, como traducir estas construccións rarísimas. Encántame esta nota de páxina, Phil? De páxina durante... Nota do traductor, sabes? É que como Celosia foi espertada para escoitar como corría o teléfono. Era Celosia was awoken in order to listen to how the telephone ran, o como algo así, como rarísimo como escribe. Bueno, hola, contestou. Extrañamente, non había ninguén. A súa porta abriuse misteriosamente e rinchou, e ali viu un home vestido de negro, cunha máscara. Morre, dixo a figura negra. Celosia berrou e correu ao baño, respirando fondo. O corpo feminino xacía no chan, morto. Isto no texto original aparece en cursiva e enténdese que é Celosia, que está morta. A figura negra topouse co capitán na parte dianteira do Titanic. Lembramos a parte que está cuberta, que no Olympic non estaba cuberta. Topouse co capitán moi enfadado. Tiña un pico na man, fitando o capitán. O capitán caeu no chan, morto. Que? A figura misteriosa rompeu o motor
Perdón, é que estamos chegando á mellor frase de todo o puto creepypasta. A figura misteriosa rompeu o motor do cruceiro e fixo parar preto dun iceberg. O cal claramente non lle estaba facendo dano a ninguén. Foi un accidente provocado por Machada. No, pero é como se o iceberg tivese como conciencia. O iceberg estaba ali, pero claramente non lle estaba facendo dano a ninguén. Esto que se dio na peli donde al Titanic ni Dios lo hunde ahora, un machetazo. Un machetazo e un iceberg inocente. Bueno, non vos preocupedes, estamos chegando ao final. O barco empezou a caer no océano, de cara á auga. Todos os que estaban no barco berraron e choraron e todos colleron barcos e fuxeron nadando. por facerlle un disrespecto aos barcos, sabes? Colleron barcos pero fuxiron nadando. Sentíndose enfadado unha vez máis, a figura alzou a súa escopeta, momento Gav Marenghi's Dark Place, a figura alzou a súa escopeta e matou moita xente nos barcos e no Titanic. Mentres todos bramaban, o barco... outra frase célebre, mentres todos bramaban, o barco fermoso morreu dunha caída. Puto xenio, joder. Atoparon o Titanic boca abaixo. Uns días máis tarde, saiu a noticia para decir que o Titanic estaba no fondo do mar e que miles de persoas estaban mortas. Unha testemunha chamada Edward Jones falou cos xornalistas contando como o Titanic chocara contra un iceberg. Xa que todo o mundo o cría e non se puideron atopar máis probas, todos decidiron deixar o asunto durante anos, deixándoo como unha mentira para prohibir o segredo verdadeiro do Titanic. Cando pasaron uns anos, un xenio científico decatouse do segredo verdadeiro do Titanic. Como eles querían que isto saíse nas noticias, a mesma figura negra que se exhibiu no Titanic apareceu no cuarto desta persoa. Xamais lle dirás a ninguén cal é o segredo verdadeiro do Titanic, advertiu a figura escura. Asasinou a persoa brutalmente, deixando o segredo a descuberto para sempre. Que? Dios. Boísimo, boísimo, Creo que é bastante peor que o boneco de Tails. Cando dixestes o creepypasta do Titanic, eu pensei que iba a ser a historia esta de que o Titanic e o Olympic que os cambiaran, sabes? Como? Hai unha lenda urbana de que o Titanic e o Olympic, que o Titanic de verdad, non sei, un tema de seguros, entón que lles cambiaron o nombre aos barcos e fixeron a fundir o Titanic, que en realidad era o Olympic. Entendo. Como que finxiron o accidente para intercambiar os barcos e sair co barco que era máis caro cobrando o seguro, non? Exacto, que o Titanic era máis novo, entón o Titanic puxeron o nombre de Olimpia e o Olimpia, que era máis vello, puxeron o nombre Titanic. Entón afundiron o Olimpia co nombre Titanic, cobraron o seguro do Titanic e o barco non vendo tiñan. Como envellecen os libros, os barcos, perdón, se o Olympic só tiña un ano máis que o Titanic. Bueno, por un ano. Non sei, que eu pensei que iba a ser esa historia. Eu non sabía nada sobre esta historia dos barcos xemelgos, porque a historia non era como que o Titanic era o barco máis grande e era como un momento histórico, o seu flete, a súa viaxe e tal. Sí, non sei se o mellor era un pouquiño máis grande que os outros dous ou algo así, pero é verdad que aquí parece que os outros dous eran case iguais, entón nese sentido non sei que ten de especial o Titanic, como acabo de demostrar bastante ben, non son experto.
Como último comentario, eu atopei este creepypasta nun blog de alguén, porque non é o autor, é dunha recopilación de 5 creepypastas. Ainda non lín os outros, pero debería. O primeiro comentario é: esta historia é unha vergoña para todos os que morreron no Titanic. É toda unha historia para liberar de culpa o pobre iceberg. O peor é que esa persona que a contou seguramente ahora na súa casa apareceu a figura negra. Para mí foi sorprendente porque cando estabas comezando estaba convencido de que iba a ser literal a historia de James Cameron, só que fatal escrita por alguna razón. Entonces, que iba a ser a mesma historia. Pensade que dentro de 100 anos o que sexe nese momento James Cameron da industria cinematográfica farán unha historia similar e daralle cun rollo de lenda e mitoloxía ao do Costa Concordia. En realidade era un asunto do tipo borracho, en plan querendo impresionar a unhas raparigas e volca o puto transatlántico. Xa, Rubén, ti que és experto do Serpent, que decepción que aínda non haxa ningún creepypasta do Serpent, A xente de Camariñas ten que se por as pilas, Home, seguramente hainos, pero sobre os... Bueno, hai un medio creepypasta que é que unha persona foi saquear cadáveres e viu que tiña un anel na man e quixo quitarlle o anel e non lle salía porque claro, estaba afogado, estaba hinchado o cadáver. Entón metiulle a boca para tirar e ao tirar tanto sueltouse o brazo e dis que foi o bofetón máis grande que levara nunca. Joder, é boísima esa, tamén. Joder, creepypastas están todos os de... Poderías considerar creepypasta isto das luces no rabo dos bois e todo isto, non? Xa. Sí. Xa, que hai un pouco liña fina, non? Como falábamos outro día dos creepypastas que son creacións esencialmente de internet, pero é verdade que comparten moito o que falábamos, non? De historias así un pouco contadas en taberna e de jaja, isto é mentira, isto é verdade, sabes? Claro, que ao final... Quería aclarar unha cousa por se acaso. Díxeno a semana pasada tamén, pero quero repetilo. Eu sí que son fan dos creepypastas. Dos vos. Quero dizer, non... se vos estou lendo estes, non é para despreciar o xénero en conxunto, por así decirlo. Pero a min estes dentro do mal, o sea, que dicir, do mal pareceme moi graciosos. Que dicir, a historia deste creepypasta non é tan mala se o pensas, só que está como executado da maneira máis ridícula posible. Eu creo que poderías escribir un bastante bo en que a Violeta é a que está provocando todos os naufragios. Flipas. É que Violeta é un personaxe super desaproveitado desta sección, Filip? Como era filla de inmigrantes irlandeses, o mellor aí en Argentina, como infundirona con ese odio ao Imperio Británico e decidiu ir fundindo barcos británicos ou algo así. Te lo a huevo, te lo aí de diante. O efecto mariposa que desencadenou a Guerra das Malvinas. Pois moi ben. Despois deste descubrimento inesperado de que case toda a historia británica do século XX foi desencadeada por Violeta Jessup, pasamos xa a última sección do programa doxe, o que dormina menos horas seguidas, vergonzosamente nun esforzo moi livián de só 12 horas, fora o Rubén. Así que, Rubén, de que vas a falar hoxe? Pois estaba en que Philip falase hoxe de barcos, porque hoxe non vou falar de barcos. Claro. Para a miña historia de hoxe, vou pedir que teñades a man €1, unha libretiña de papel e lápices para dibuixar, porque eses eran os requisitos que impoñía a nosa protagonista a quen quixese entrar a coñecer o seu xardín.
un artista multidisciplinar e grande asceta, afincado en Camelle. Ó tigre, preséntoche a Manfred Nádinga, logo coñecido como Man, o alemán de Camelle. There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. When I hear Ese foi o tigre, por certo. Antes de nada, quero pedir perdón a Philip porque non sei traducir Manfred Nádinga, así que vai quedar así sin traducir hoxe. Que pouco traballo de campo, Xa. Pero apelidse Nádega, como nalga. A ver, máis ou menos, pronunciaríase Nádinga ou algo así. Eu creo que podemos dicer Manfredo Nádega, non? Fas a top. Lo compro. O inicio desta historia, como xa supoñedes, pois está en Alemania. En xaneiro 36 nace Manfredo Nádega no seo dunha familia numerosa, 7 irmáns eran. Concretamente, a familia numerosa máis rica da súa comarca. De natural solitario, nunca acabou de encaixar co rapaz da súa idade, e pronto comezaron a chamalo o tolo ese que anda xogando solo. No ano 51, a vida do tolo cambia para peor. A súa nai morre e o pai casa en segundas nupcias cunha nova muller que maltratará ao noso protagonista. A situación económica da familia tamén dará un xiro, polo que Manfred terá que poñerse a traballar. O seu primeiro traballo, reposteiro, na casa Keller. E o certo é que non lle vai mal na repostería a Manfred. Colle bastante sona na empresa e mesmo a filla do dono comeza a tantealo para ligar con el, para mirar de casar. O irmán sensato de Manfred, pois dille: Manfrediño, aproveita. Pero as ambicións de Manfred non ían polo camiño do chocolate, porque se o fosen, hoxe estaría contando a historia de Willy Wonka. Pero Manfred xa empezaba a interesarse pola arte. Empeza a pintar os primeiros cadros e a escribir os primeiros poemas. Atrás da arte, irá ata Italia, a facer unha pequena estancia. Desta primeira época de artista quedounos un aforismo que parece marcar o destino do noso heroe. Pintar cadros, escribir, antes de facer milagres, o discípulo ha de retirarse. Oh, que guai. Que premonitorio xa, non? Que guai. Con este destino xa marcado, Manfred marcha definitivamente da casa, decidiu a ver mundo. E quixo o destino, que ás veces ten camiños bastante revesados, que fose parar a Camelle, o día antes das festas do Espírito Santo de 1962. As primeiras persoas que coñeciu foron Lola de Benedita, que lle ofreceu pousada, e Carmen de Chuco, que lle arreglou os zapatos. Entre as dúas, pouca información puderon sacarlle, pois nin elas falaban alemán, nin Manfred falaba galego. Mas había alguén en Camelle que sí que falaba alemán, Eugenia Heim. Esta Eugenia Heim, os ouvintes máis espelidos xa repararían, é a nai de José Baña Heim, o profesor que un verán xuntou un grupo de alumnos para recorrer a Costa da Morte recollendo información sobre os naufraxios. Que guai. Hostia, eu escoitei un podcast sobre iso. E logo escribía un libro do que se falou neste podcast algunha vez. A señora Heim alugoulle unha casa a Manfred instalouse na vila. Manfred, a verdad, no Camelle daquel ano 62 causaba sensación. Era un señor que iba sempre de traxe, de planta aristocrática, sempre elegante e moi amigable ca xente. Tamén comezaba, nesa época, un poquinho despois, a verselle en tratos cunha profesora do colexio, que falaba inglés e podía máis ou menos entenderse. O único misterio alrededor daquel alemán era a que se dedicaba este home. A xente vía que pasaba moito tempo no monte e que levaba pa casa animais e plantas. Así que supoñían que se dedicaba a algo relacionado a estudar a natureza. O misterio resolveuse un día que na porta da igrexa aparecía un cartel: Vengan a ver mi museo. Aquel museo foi un escándalo.
Para sorpresa de ninguén. Resulta que todas as paredes da casa estaban pintadas de negro. Polo medio das habitacións, en vez de mobles, aparecían restos de árbores e ramallos vellos. Polo chan aparecían tamén osos de animais e aparecían esculturas de pedra. E tamén, estes vivos, bichos e rás e serpes e animais de todo tipo. Hostia, normal, Os heredeiros de Eugenia Haim, que xa non lle tiñan moito aprezo ao estranxeiro, dixéronlle, mira, marcha da casa. E botaron. E ademais, a profesora coa que tiña tratos, que Manfred pensaba que xa eran medio noivos, cortou a relación con el. Ela só estaba interesada en aprender alemán, e Manfred interpretou que había algo máis. Que peniña agora mesmo, que peniña agora Montou un teléfono, chamou o xefo para preguntar se había un machado. Sería moi bonito, pero non. O que fixo foi botado da casa de Eugenia, que para el, ao final, en Camella era como unha segunda nai, Claro. e co corazón roto escapou para o monte. Estuvo varios días perdido e ao regreso viña espido. Manfredo Nádega acababa de morrer para deixar paso a Man. Ain't no grave can hold my body down. Desde aquel día sería normal ver a Man correr ata a veciña vila de Ponte do Porto ou ata Vimianzo ou ata Traba e rastrear polo bosque e cubrir a nado a travesía de Camelle hasta mesmo Traba. Este non era nin por cazar nin por pescar, que ele era vegano, senón por atopar materiais para o seu novo museo. Desafiuzado da casa dos Haim, vendéranlle, ou case, máis ben casi regalaron, foi un precio simbólico, unha parceliña xunto ao mar. Basicamente era un pedregal onde chegaba o mar. E uns obreiros, un pouco por caridade, no seu tempo libre foron construindo de balde a casiña na que viviu ata a súa morte. Que se tú estes ali, pasa unha casetiña moi pequena de ladrillo e que originalmente tiña o teito de cristal. Este teito de cristal era o que lle daba luz e tamén algo de calor cando pegaba o sol. Naquel lugar de retiro, Man foi o demiurgo. Como un deus ou unha forza tectónica, apilou pedras, construiu fontes, levantou árbores e todo ao seu redor foi paisaxe. Tamén o lixo foi aproveitado no seu museo como unha especie de protesta contra o ser humano e a contaminación. O mar e o monte daban os materiais e el poñía orde no seu mundo. Man tamén pintou moitos círculos. O dique encheuno de círculos, o monte encheuno de círculos, o seu propio museo estaba cheo de círculos. El declaraba que en este museo nació la filosofía más universal, por más simple, del mundo. La filosofía de que todo es círculo. Nunca Camelle soñara con ter unha catedral como a que Man levantou cas súas propias mans. No 1985, este templo á natureza de construir a Man vese ameazado polo cemento. As obras de ampliación do dique de Camelle pasaban polo medio e medio do seu xardín, destrozando parte da súa obra. O alemán iniciou entón unha batalla de Quixote, mandando cartas a canta autoridade puido, a Xunta de Galicia e mesmo poñendo o seu corpo diante as excavadoras, que hai unhas fotos moi impresionantes de Man parado firme e as excavadoras intentando pasar por riba. Pese a todo, o dique finalmente construíuse, pero polo menos Man conseguiu que se desplazase para conservar parte do seu museo. Pero tiraronlle parte, non? Coas ampliacións. Sí, conservou parte, pero conservou o que puido, basicamente. Ademais de perder a parte da súa obra, a súa oposición ao proxecto tamén lle costou unha tunda, xa que o desvío do dique provocou que algúns propietarios de terras quedasen sen os cartos de vendelas para as obras. Entón, unha noite que ele estaba na casa, foronlle e deronlle unha paliza e destrozáronlle parte do que quedaba do museo. Pero o museo, pouco a pouco, como a natureza mesmo, tamén colonizou o dique. O firme do novo peirao enchiuse de círculos de cores e esculturas
ao mesmo ritmo que o arneirón e os mexillóns cubrían as partes sumerxidas. Neste dique fixo man a súa instalación máis sorprendente. Cando o cemento do dique estaba aínda fresco, deitou nel o seu corpo de frente, de costas e de perfil, deixando a súa propia figura en negativo. Hostia. Sobre unha destas impresións, deixou a súa firma cunha caligrafía que semellan as a saírlle das costas. Isto hoxe en día ainda se conserva e podedes ir ali a... Está aberto, sí. O sea, podes ir polo peirao ata... Sí, mas isto está na parte de fora da casa. Onde está o recinto, hai ali un valado de cemento, arriba do valado están as improntas. E de feito creo que para o Museo de Man que hai actualmente fixeron un vaciado de xeso aí e sacaron unha escultura da figura de Fixeron como un molde, Man. Porén, esta conversión do dique en parte do museo trouxe a Man unha contrapartida indesexada. O dique estaba fora do que era o seu xardín e constituía un excelente mirador para este. Digamos que o dique era equivalente a unha estrada que atravesase o Louvre. E claro, igual que no Louvre, Man cobraba entrada por ver o seu museo. Pois chegou a intentar cobrar entrada a xente que pasaba polo dique. Complicado. O que lle costou máis problemas e algunha que outra paliza máis. De feito, eran constantes as disputas cos turistas que pretendían ver o museo de gratis, alegando que non, eles estaban paseando polo dique. Pero o feito de cobrar entrada polo seu museo é fundamental para entender a Man, non? Porque ás veces quixos interpretar como que era un toliño. De feito, algunha vez chegaron a titular, para falar del, envejecer en taparrabos. Sí, incluso o material gráfico que se sacaba algunhas veces era denigrante, o sea, unha cousa un pouco no límite do aceptable. De que vivía el todos eses anos? De que vivía? Pois vivía en parte do que cobraba de entrada do museo e en parte tamén da caridade dos veciños. Vale. Porque entendo que non habería suficientes visitantes ao seu museo para como chegar a ser o equivalente a un salario, non? Ou si? Bueno, hubo épocas que sí, pero él sobre todo vivía de... A ver, él era vegano, o que queras que non, pois facilita a adquisición de alimentos porque é cultivar, e tiña a súa propia horta. E pois tamén vivía moito de caridade dos veciños que o acolleron. De feito, hai moitos testemunhos de veciños falando del que se emocionan ao recordalo. E tamén de Cáritas e tamén ao faceren os papeles, porque entrou en España un pouco daquela maneira, conseguirenlle unha especie de pensión ou algo así, que a través do Concello de Camariñas. Supoño que máis que a pensión sería unha especie de... Unha prestación non contributiva, sí. Claro, algo así. Pero eso, sobre todo intentábase moitas veces dar del unha imaxe de salvaxe, a veces cheganos a anécdota de o tipo que estaba en pelotas e que se vían os testículos, non? Pero o certo é que ele era un artista plenamente consciente. Xa que os cartos que cobraba das entradas, a parte de para manterse, Man conseguía revistas de arte de toda Europa, cas que estaba tanto que pasaba no mundo da arte. E tamén aforraba para facer un peto co que garantizar a conservación da súa obra despois de morto. Ostras. Así que non só era moi consciente do seu proxecto artístico, senón que tiña a intención de que trascendese. De feito, el máis considerarse un Tarzán, sempre se refería a sí mismo como un Robinson, non? A figura que mantén a civilización no medio do caos. Entón, o proxecto artístico do museo, co seu xardín, debería entenderse logo como unha especie de nova civilización creada por Man na súa propia illa. É dicir, que non vivía como un animal, como moitas veces se quixo vender, senón que vivía máis ben como un primeiro home sobre a Terra. Que guai. Claro, e de feito por aí o nome, non? Tamén chamarse como Man, como unha cousa adánica, non? Efectivamente. Que guai. Efectivamente. Bueno, este traballo de conservación tiño o alemán bastante preocupado nos últimos anos da súa vida, porque encontraba moitas resistencias
Incluso chegou a deixar en herencia o seu museo e os cartos ao Estado para que o Estado se encargara de conservalo. Pero unha mañá de novembro o Piche volvería ao seu xardín. Esta vez non era outro dique, era o chapapote do Prestige. Todo estaba negro, todo estaba morto, e Man deixou de comer, e uns meses despois morría el tamén. As súas últimas palabras públicas quedaron para a historia como o seu epitafio. Yo decir que esto no debe limpiarse nunca, ser episodio de la historia. Quedar así debe para todos recordar quién es el hombre, porque hombre no creerá hombre, ni a mar, ni a peces, ni a playa. A súa morte, a propiedade da casa museo e a súa conservación, como sempre pasa con estas cousas, entrou nun tortuoso proceso legal. Mentras tanto, o mar e o clima traballaban, e o tellado da súa caseta apodreceu e empezou a chover dentro, danando obras que gardaban no seu interior. Outra mañá de novembro, todas as desgracias acontecen en novembro, un temporal levou por diante parte do seu xardín, e aquel patrimonio iba a perderse. Milagros Casaltajes, nunha tenra entrevista que se pode ver en vídeo na web da Voz de Galicia, declaraba con rabia: por aí adiante hai un grifiño de agua e chámanlle cascada para atraer turistas. E aquí que tiñamos a cascada, nada. Se non é por Man, ninguén coñecería Camello hoxe en día. Esta raiva da xente foi o que finalmente conseguiu salvar o patrimonio de Man. Os veciños que acolleron a Man cando chegou desde Alemania, que lle diron casa, comida e mesmo pinturas, foron os que se moveron para que finalmente hoxe haxa en Camelle un museo dedicado a Man. Que guai. Gústame moito pensar da historia de Man, a maneira en que a conservación foi quizáis por un lado que el non esperaba, ¿no? Pero ainda así aguantou. E incluso no propio relato de quen foi e de que fixo, pensaba estes días en Man porque na obra de Chévere, esta obra que está agora na que están xirando agora, a de Nevermore sobre a traxedia do Prestige, hai un momento onde se hai mencionado Man, non? Como entre cando escoitas a unha persoa lamentarse, dicir ai que se vai destrozar todo, ai que se vai perder todo, hai unha que di ai que van levar por diante o museo do alemán, non? E é increíble a maneira en que o artista se consigue incluso meter dentro desa memoria colectiva do Prestige, non? Que foi o que o matou, o sea, en realidade foi o que o matou físicamente. Sí, sempre se ten ese... Bueno, dice que morriu de pena, non? Pero o certo é que a autopsia revelou que xa morriu de idade. Xa. E supoño que está rodeado de hidrocarburos, pois que axudou, claro. Eu entendín polo que dixeches que era por non comer, que deixou de comer. Claro, a ver, tamén ao ser un personaxe tan simbólico, pois quixo dicir eso, que morriu de pena e convertirlo nun símbolo. Pero a xente que o tratou dixo eso, que empezou que se botou a morrer, que empezou a non preocuparse por comer, tamén os medicamentos que tiña deixou de tomalos e ao final pois non resistiu máis a situación e acabou morrendo, claro. É unha historia tráxica ao final, como de artista incomprendido, non sei, tes esa sensación de que ao final, sabes, a conservación foi por sitios inesperados e tal, e ainda hoxe pervive a figura de Man, pero como que non chegou a ser comprendido, non? Como que todo o seu proxecto artístico sempre viviu un pouco ao límite de ser despreciado, de ser eso, de ser tratado como un tolo. Sí, dá a sensación, pero como non é a sensación que teño eu, pero dá a sensación de que non, como non tiña amigos, que claro, había a caridade dos veciños e había xente que tiña aprecio, pero parece que foi unha vida bastante solitaria, pero o mellor soamente claro, eu antes de hoxe non sabía quen era, entón o mellor estou equivocado de todo, pero polo que como o contaches, parece que estaba aí entre os veciños, pero como case sen ser un deles. Sí, é que realmente el cando chega a Camelle buscaba un pouco ese isolamento, e despois hai unha barreira moi clara que é o idioma. Claro.
Man aprende moi pouco castelán e, de feito, os escritos que ten en castelán ou fragmentos en vídeo que ten en castelán costa moito entendelo porque non é un idioma que domine a un nivel, digamos, aceptable para un nativo, non? Pero, pois aparte, si tes ocasión de visitar Camelle, ves que que a súa casa está completamente retirada. Home, hai ao lado unha finca que hai unha casa montada e ves que é unha casa que está arriba do mar. Xa. De feito, si o chapapote chegou á súa casa foi precisamente porque o mar chegaba á súa casa cando había temporal. E además os temporais no Porto de Camelle son impresionantes, de moita forza de mar, porque é mar aberto xa. E pois, de todas formas, amistades tiña. Todos coinciden que era un home de poucas palabras, pero sí que poden atoparse testemunhas de amizades dele. Incluso hai unha anécdota dunha que conta que ao pouco de estar man xa vivindo en Taparrabos, dixéronlle de ir de paseo a Coruña, pero pediulle por favor que o levaba de paseo a Coruña, pero por favor que se vestira porque daba moita vergonza ir polo medio da Coruña cun home en Taparrabos. Entón Man accediu a vestirse, pero non se calzou. Entón hai fotos de Man Que guai. polo medio da Coruña vestido, pero descalzo. E pois eso tamén sobre todo a etapa de antes de marchar para o monte, sí que conserva amizades. Por exemplo, a persoa que citei antes, Milagros Casaltajes, era a súa perruqueira. E na entrevista conta que ela atendía a Man polo menos unha vez ao mes para arreglarlle a barba e o pelo, antes de ir para o monte. É que o propio Man contoulle a ela a historia da profesora, que foi que lle dixo eso, que el pensaba que eran novios e ela só quería para aprender alemán e que lle doiu moita que chorara como un neno, contou Milagros Casaltajes. Claro, porque toda a historia, por exemplo, a historia da súa infancia e primeira xuventude tamén é por relatos de outras persoas que lle contaron a él, non porque el se sentase a contalo en público en ningún momento, nin nada así. No, el non era moito de contar a súa vida. De feito, tamén ten unha frase un pouco premonitoria que no momento di conocerán a Man cando ya se haya muerto. Xa. Así falando incluso en terceira persoa, non? E foi certo, cando hai dous momentos na vida de Man na que a xente de Camelle saben del. Un é unha vez que o denuncian por un suposto acoso sexual, e despois el sale absolto, pero nese momento que ten que empezar a facer papeles é cando a xente descubre que ese señor viña de Alemania e como se chamaba e todas estas cousas. E para o segundo momento no que se sabe algo da vida de Manfred é cando morre, cando descubren as cartas que tiña ca súa familia. Hostia. Porque el durante todo o tempo que estuvo en Camelle mandou cartas á familia e dicíalles que non... Isto é moi curioso, dicíalles que non fixeran por encontralo, que el iba a intentar manter o contacto, pero que non fixeran por encontralo, que non quería ser atopado. Ao final as irmás encontraron por casualidade, por un grupo de galegos que viña de viaxe de Suiza a Galicia e eran de Soneira, e un dos irmáns de Man cadrou que se metió nese viaxe tamén. Hostia, en serio? E chegou e así descubriu a seu irmán. Hostia. Pero el nas cartas dicíalle que non quería que o buscasen nin que o intentasen siquiera. Sí, bueno, era coherente, claro, coa movida esta de illamento. E ti, Carlos, coñecías o Man de Camelle? Sí, estaba pensando ahora tamén no que estades falando. Estaba pensando que hoxe en día é imposible ser descoñecido no mundo. E que como o tomaría unha persoa como Man? En plan, eu o coñecen como penso que como moita xente co do Prestige. A imaxe que teño guardada na retina de 2001 é a imaxe del chorando e con todo o petróleo detrás. De todas formas hai imaxes moi curiosas porque a xente de Camello ao final quería Man,
porque gracias a Man os bares funcionaban moito mellor polas visitas do museo e todo iso. E hai fotos curiosas de fotos de comunión dos nenos posando con Man. En serio? Sí, e ves a nena vestida de princesa de comunión e ao lado Man en taparrabos. E no museo tamén se conservan moitas fotos de Man de novo, autorretratos que se facía el, onde non hai esa imaxe tan demacrada, tan de vello, e ves que era un... É onde ves esa idea de que foi un señor que de repente renunciou a vivir como a xente normal, digamos, dicía Na el. civilización, sí. Claro, entón vías un chaval novo co pelo a taza, pero en taparrabos, e que estaba quitándose fotos nas pedras. E incluso xa por lavar os ollos de tanta desgracia de Man, despois da súa morte hubo un debate moi interesante que ten que ver ca arte. Entre que o museo se vai a pique, o sea, entre que Man morre e as autoridades se fan cargo do museo, ese museo foise destruindo. Entón, no momento no que as autoridades collen o museo, o xardín, abres un pequeno debate. Deberíase restaurar ou non? Claro, o tema de se a propia degradación é parte da obra, non? Desa propia degradación. Efectivamente, porque a propia visión de Man era esa visión de, digamos, unha arte en relación ca natureza. De feito, se vedes as esculturas de Man, apréciase como un intento de darlle as rochas a forma que lle daría o vento, que lle daría o mar. É unha... A mí recorda un pouco a Gaudí, por esas formas tan orgánicas da Sagrada Familia, que intenta imitar músculos humanos ou intenta imitar troncos das árbores. E de feito a impresión de ver o museo un pouco de estar das torres da Sagrada Familia. Ou era cando estaban máis enteiras. Claro, entón o rollo era ese. Si realmente debería restaurarse, aínda é caer nesto de se cambias todas as pedras a unha bici sigues na mesma bici, non? Ou deixar que a natureza o levase como parte do proceso creativo da propia obra. É un debate en xeral, pasa que é un debate que normalmente temos ou se ten no mundo máis da arqueoloxía ou da arte antiga, non? Como debemos restaurar, por exemplo, o típico debate de se debemos restaurar a cor nas estatuas romanas, non? Que é como se percibían no seu momento e en cambio nos sempre asociamos o branco do mármore coa arte clásica. E no fondo é un debate irresoluble, porque aínda que ti queiras restaurar sempre restaurar ou conservar como o arte nun momento moi concreto, sempre se está creando un novo discurso alrededor del, e aínda que intentes conservar exactamente como estaba o de Man, pois falándonos hoxe aquí, ou outra xente interpretando, visitando o museo, está creando un novo discurso alrededor del. Entón, a conservación nunca é posible de todo, pero claro, deixalo desaparecer e morrer, pois, home, é como tamén unha versión como moi radical, non? Como de deixar que desapareza e esquecelo, non? Non sei. A súa caseta foi restaurada polos arquitectos Creus e Carrasco, e dentro foron rescatadas máis de 3.000 pezas de arte, entre esculturas, poemas, dibuxos, retratos, fotografías, incluso ten unhas esculturas moi curiosas feitas quentando plástico para deformalo, con botellas, de botellas sacan as estruturas como se fosen osos, ou estiralas. E aparte destas 3.000 pezas, casi 2.500 libretas cos dibuxos de persoas que dibuixaban o museo. Que visitaban o museo e pedíalles €1 e un dibuxo. As persoas que visitaban tiñan que dibuixar, que guai. Sí. Ti cando chegabas ao museo estaba Man e pedíache €1 e dábache unha libreta con colores para que ti dibuixaras o que che parecía o museo. Como unha especie de libro de visitas artístico. Todo isto podes ver hoxe en día no museo, que fixaron expresamente en Camelle. Na súa porta agárdavos unha estatua a tamaño real de Man, cunha libretiña e unhas ceras na man, para que dibuixedes ao saír as vosas impresións da visita. E o €, poñedelo vos.
There ain't no grave can hold my body down. Pois moi ben, soa xa o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo, reinventados e maravillados, como debe ser nesta fortaleza da imaginación. Eu teño fame. Eu tamén, a verdade. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, pois podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, Apple Podcast, YouTube, ou en xeral seguir o que facemos en A que cheire papá. Emplezamos vos xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazo se va.